Unha señorita, moi señoritanga, que sempre vai soa e sempre está mollada. A lingua. Os meniños comenme moito. Azucre teño. De todas as cores son. E nos cumples estou. Quen son? Lanteiradas. Que cousa é que canto máis lle sacas, máis grande é o burato. Ouro parece, prata non é, que non adivine tonto é. Quen son? Prátano. Unha árbore con 12 polas, cada pola 4 niños. Cada niño 7 paxaros e cada paxaro seu apelido. O ano. Ás veces vou, ás veces non. Son vermella con pintas negras. Que insectos son? As varinhas. Esteban pois está ocupado por un pai e por un fillo. O pai chamase Xoán e o fillo Xacho díxelo. Esteban. No céu se estou botando fume, dun sitio a outro vou. Dúas as teño, que son? O avión.